Grazas, Presidenta. Benvido, señor Secretario Xeral. Non vou a decir a súa presencia, pero quero facer referencia a que esta é unha pregunta aplazada da anterior sesión da Comisión Sexta porque non podía acudir o director do IGAPE. Entendemos que hoxe tampouco poderá acudir a falar de Pescanova, pero compre... Bueno, efectivamente, o IGAPE neste momento ten unha senda de desmantelamento tan grande que entendemos que non teña tempo estar no Parlamento. Sí que compareceu o director do IGAPE o 16 de maio de 2013 nesta Cámara para falar de Pescanova a petición deste grupo parlamentar. O único que sacamos limpo, e podemos ver os vídeos para comprobalo, a min que me mandou a aprender a sumar, sabemos que Pescanova sabía sumar moi ben, sobre todo sumar en facturas B ou en contabilidades paralelas, e non nos dixo absolutamente nada a respecto das axudas que recibiu nin das investigacións que estaba facendo o IGAPE. Posteriormente, nunha interpelación dirixida por este grupo parlamentar tamén ao Goberno, exactamente o 12 de xuño de 2013, a propia Consellera do Mar tamén nos dixo que todo estupendo e que non tiñan nada que decir a respecto de Pescanova. Incluso o grupo parlamentar do Partido Popular votou en contra de unha moción na cal nos instábamos a que se revisara todas esas facturas e toda a participación pública de a Xunta de Galiza en Pescanova a través de Frinova. Votaron en contra desa iniciativa. Posteriormente, xa en setembro de 2006, volveuse a votar en contra nesta Comisión Sexta. Hoxe, cando sabemos que a débeda de Pescanova é máis ou menos a metade do orzamento da Xunta para o 2013, cando temos análisis moi interesantes por parte de xornalistas, en concreto, hoxe teño aquí o libro Pescanova, Crimen Perfecto, recomendo aquelas que non o leran que fagan a lectura desta análise do que é, en este momento, os piratas empresariais ou vampiros empresariais, como queramos denominalo, pois queremos exactamente que nos conteste e quero lelas todas. As seguintes preguntas, señor Secretario Xeral. Do conxunto das axudas públicas percibidas por calquera das entidades do Grupo Empresarial Pescanova, cantas se concederon polo procedimento de concorrencia competitiva e cantas mediante concesión directa nos últimos 8 anos? Sufriron nalgún momento da súa tramitación algún reparo pola intervención xeral da Comunidade Autónoma? De ser este o caso, cal foi o motivo e como se correxiron? Terceira, nalgún caso foi necesario convalidar o expediente de gasto polo Consello da Xunta? De ser así, cal foi o motivo? Cuarta, presentou Pescanova en todos os casos os correspondientes justificantes do cumprimento dos requisitos, condicións e finalidade da subvención? Quinto, comprobouse polo órgano administrativo correspondente que Pescanova cumpría o obxectivo, executara o proxecto, realizara a actividade ou adoptara o comportamento que fundamentara a concesión da axuda? De non ser así, que medidas se tomou? Solicitouse o reintegro da axuda? De ser así, produciuse o conseguinte ingreso? Sexto, nas subvencións de capital destinadas a investimentos en activos tangibles, nos supostos que exceden o límite establecido, realizou a Administración a correspondente comprobación material do investimento? Sétimo, en cantos dos casos anteriores a comprobación material foi sustituída por unha justificación documental acreditativa? Octavo, durante o período antes sinalado, cantas auditorías do cumplimento foron realizadas pola intervención xeral da Comunidade Autónoma sobre as axudas públicas cuso beneficiario fora Pescanova ou calquera das entidades que integran o seu grupo empresarial? Noveno, que porcentaxe das axudas recibidas no referido período foi obxecto de control financiero polos órganos fiscalizadores da Comunidade Autónoma? Décimo, cal foi o resultado destas auditorías? 11. Por que non se realizou ningunha actuación unha vez que a empresa estaba a ser auditada? 12. Por que a Xunta non fixo nada? 10 días antes do concurso de acreedores, Fernández de Sousa suprimiu o Consello de Administración de Frinova para pasar a contar cun administrador único, Pescanova. 13. Que hipóteses de futuro sobre Pescanova contempla o Goberno galego? Señor Secretario Xeral, queremos que nos conteste a estas preguntas, de poder ser unha a unha,
Entendemos que Pescanova neste momento necesita de explicacións tamén, non somente dentro do ámbito no que está, sino tamén dentro deste Parlamento, porque foi unha empresa que contou con moitas axudas públicas, con un importante apoio do Goberno e tamén con un importante apoio do seu Goberno, deste que está Vicente, porque o señor Feijóo nada máis chegar, legalizou a planta de olla. Legalizou a planta de olla, planta de piscifactoría, que xa contaba, ademais, cunha orde de derrubo. E quero recordar, e cito o libro do que estou falando, como en setembro de 2009 o propio Feijóo di, en unha entrevista mediante un titular, Feijóo abre la puerta a unha piscifactoría en Cabo Touriñán. Este é unha grande mágoa que lle queda ao Partido Popular non ter destrozado Cabo Touriñán para que este neste momento como mira, onde as pérdidas se contan por miles de rodaballos mortos e centos de millóns de euros públicos do goberno portugués pois ali enterrados. E posteriormente, en xuño de 2011, pois a Xunta de Galicia modifica a legislación para permitir plantas acuícolas dentro da rede Natura. O cal declara, en aquel momento, o conselleiro de Medio Rural, Samuel Juárez, e hoxe, como ben sabemos, delegado do Goberno, si se escolle un área onde a afección sexa mínima, son perfectamente compatibles coa rede Natura, as piscifactorías. Tamén o vimos no RIS3 como un das grandes eixos de futuro, pois son as plantas acuícolas que, como podemos ver por toda a historia da acuicultura e, en concreto, por a historia de Pescanova, van a ser o futuro deste país. Por iso, señor secretario xeral, agardo que dé cumprida a resposta a estas preguntas que os he formulado. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Adán. Para dar resposta ten a palabra o secretario xeral do Mar.